presidentes, novos conselleiros e en especial Román Rodríguez, que se ha coñecido aquí no. Bueno, a verdade é que estamos diante dun goberno, non? Que seguramente a súa característica é que goza o presencialismo, non? Entón, da igual que muden as pezas do equipo que realmente quen manda, quen goberna, quen planifica esa política permanente de recortes e o presidente da Xunta de Galicia. Por tanto, da igual a quen poña, non? E, por outra banda, poderíamos decir que estamos nun goberno diante unha crise permanente e caracterizado sustancialmente por, digamos, por un perfil auténticamente baixo, como podemos ter comprobado no caso do conselleiro de Cultura actual, o señor Román Rodríguez, non? Seguramente causa estupor, non? Que nestes días as primeiras declaracións que fago o propio presidente da Xunta de Galicia e que pídelle aos dous conselleiros que continúen co labor que viñan prestando os anteriores. Bueno, pois isto aterra para o noso país, sobre todo despois, por exemplo, da enorme manifestación que vivimos o domingo nas rúas de Compostela, na que a cidadanía clamaba e berraba por outra política lingüística e, sobre todo, clamaba por un goberno que defenda os dereitos culturais e lingüísticos deste país. Non? Por tanto, insisto, malos tempos para Galicia e todo da igual, porque para recortar é suficiente o presidente da Xunta de Galicia. Quen manda na política sanitaria de ataque á sanidade pública é o señor Feijóo. Quen está dirixindo a política de recortes sanitarios no ensino é o señor Feijóo. Total, para eso, para, insisto, recortar, é suficiente co señor presidente da Xunta e sobra o resto.